Unha xornada de confraternidade entre xogadores de Lugo e Boiro pechou este venres o proxecto Voleibol Inclusivo. Na pista do anexo, o Pazo dos Deportes lucenses compartiron balón e gozaron do fin de festa coa mesma ilusión coa que comenzaron. A iniciativa que promoveu o Club Lucense MB contou coa colaboración das asociacións Adace, Cogami, Auxilia e Raiolas. A deputada de Promoción Social Sonsoles López e a concelleira de Benestar Social Ana Velleira, ambas en funcións, asistiron á clausura xunto á directiva do MB. A idea é retomar a actividade no mes de novembro.